En el plano local, el portavoz de la familia del bebé desaparecido ayer por la mañana solicita la colaboración ciudadana para encontrar alguna pista. La policía, cuyo portavoz ha manifestado que están siguiendo varios indicios en relación a este caso, pero que no hay ninguna relación con la desaparición de otro bebé en la ciudad de Lugo hace 3 meses y que todavía no ha sido encontrado. Cualquier información que pudiera tener relación con este hecho pueden aportarla a la policía en el 090. Que é preto de aquí, non? Sí, xusto a saída da cidade. Un camiño rural. O móvil deixou de emitir aquí, xusto neste punto. Iso non é boa sinal. Por co dis? Sexa quen fose quen secuestrou o pequeno, cambiaría a roupa. Non? É o máis lógico. Se decataron de que levaba o móvil entre as roupas, levarían o máis longe posible. E ao mellor apagaron. Ou ben lles caeu o chan que non se decataron. Ou o pequeno está aquí. Sí, infravaloras a xente. E vas vou dicir ti. Non xogues aos polis. Igual pensamos que son máis listos do que realmente son. Aunque a atopemos, seguro que é unha pista falsa. Unha pista falsa. Pode ser. O móvil deixou de emitir aquí e ímolo buscar aquí. Non deixa de chorar. Tranquila, mañá entregámolo. Chamache xa desaparexa. Sí, mañá pola noite eles pagan e nos damos o pequeno. A ver se así quedas tranquila. Tranquila xa estou, dinlle un calmante. Que lle diches que? É que non soporto oílo chorar. Para que fixemos entón o sótano? Recordas o outro? O teu enxiña. Sí. Queres velo? Queres velo? Ainda está aí no congelador. Pola túa puta manía de non poder oílos chorar. Para que fixemos entón o sótano? Que lle metiches? Apagado. Quedou sen batería. Que buscas? Eso. Busco eso. Non creo que viva aquí ninguén. Sí, está reformada. Fíxate nas fiestras. Boas tardes. Somos da policía. Vive vostede aquí? Sí, bueno, non sempre. Vivo co meu home. Estiveron aquí estes 2 últimos días. Sí, e logo hai algún problema? Podemos entrar. É mellor que falemos dentro. Sí, ben. Ben. En que lles podo axudar? Esta é unha zona moi tranquila, verdade? Sí, somos os únicos veciños. Pasan moitos coches por esa pista? A verdade é que non me fixo moito, así un coche de vez en cando. Sabes se onte houve algún coche estrano parado por aquí? Onte foi día de feira no Pueblo do Lado. E pasan máis coches por aquí para evitar os controles, xa saben. Houbo feira. Si, pasaron moitos coches por aquí. Estamos buscando un pequeno desaparecido. Non será ese do que falaron na televisión? O mesmo. Que desgraza. Non sei como hai xente capaz de facer iso. É unha bella cuadra. Está chea de lixo.
Boas tardes. Somos da policía. Estábamos lle facendo unhas preguntas á súa esposa. Que queren saber? Cremos que onte houbo algún coche estrano por aquí. Queríamos saber se viran algo. Que eu saiba, non. A súa muller díxonos que onte houbera feira. Pasan moitos coches por esta pista. Queren baixar o sótano. Está feito un desastre. Cando araxamos a casa, quedamos en cartos. Houbo que dixeron así. Non hai luz. Eu teño unha linterna. Queren baixar? Non fai falta. Fai canto que fixeron a reforma? Fai un par de anos, máis ou menos. Debe de ser complicado. Estas casas vellas de pedra. O peor é a humidade. Nos contratamos a unha empresa. Eles fixeron a reforma. Meus avós teñen unha casa parecida na aldea. Podería decirme que empresa lle fixo a reforma? Tripoman. Son especialistas en reformas e aillamento. Creo que por aquí teño a tarxeta deles. Tripoman. Sóame. Quizás lles pida un orzamento. Sentimos non poder axudarlles. Grazas polo seu tempo. Estamos a súa disposición. O que me echamos? Vale, esa parte do baño sería mellor para os azulejos. Sí, dígame. Sí, mire, chamo porque teño unha casa bella na aldea. Atópase bastante mal e quería facerlle unha reforma integral. Bueno, en concreto a nosa especialidade é o aillamento de habitáculos. Pero traballamos con varias empresas en reformas integrais. Sí, quería concertar unha cita para que avisen e falar dun orzamento. Vamos a ver. É que esta semana estamos un pouco liados. Espera que miro. Eu creo que o martes sería un bo día. Que lleve mellor, pola mañá ou pola tarde? Pola tarde, mellor. Ajá, estupendo. E iso das 5, 5 e cuarto? Vale. E coñece as nosas instalacións? Teño a dirección nunha tarxeta. Voulle facer unha pregunta. Como deu connosco? Coñece algún traballo dos que fixemos? Bueno, non ten nada que ver, pero estivemos nas aforas de Lugo, concretamente na Xesta. Ah, sí. Eso hai un par de anos. Un traballo moi complicado. Pero viu, non? Sí, máis ou menos. Parecía que non tiña nada de humidade. Lembrome daquela casa. E, por suposto, daquela parella. E que eran tan peculiares. Ui, mira, perdone a discreción, O máis complicado foi o aillamento do sótano. No sótano? Sí, non o viu. Houbo que reformalo de arriba abaixo. Sí, doble parede, falsos teitos de aillamento, a chiminea... Sí. Oiga... Vou a baixar. Se ven alguén non deixes que baixe. Non baixe só, vou contigo. Quédate aquí, joder. Se che acerca alguén o pos de rodillas. Mátalla! Mátalla! Non dispararás a unha muller indefensa.